notar un ruido no plató que pasa. Uy, que nos invaden. Que hoxe nos acompaña a moza gandeira Lucía Casal, pero trae a xente aí. Imos con ela. Uy, que trae como Virginia, ahora estamos contigo. capturados. Después estaremos con Virginia, que además trae nuevas propuestas. Trae esclavos. Pero trae, sí, ¿no? Trae presos. ¿Qué está pasando? ¿Qué tal, Lucía? Vai facer falta explicar isto. Mira, mira, mira. ¿Qué está pasando? ¿Qué es Agora esto? xa entendo. Por ahí Ven, estás perfecta. ui. Ven Lucía Casal, a gandeira tiktoker que xa nos acompañou varias veces, e trae a Laura Vila e Marcos Úbeda, que son os dous primeiros expulsados de Salvaxe, o novo reality da televisión de Galicia. Expulsados e condeados, polo que vexo. Un poquinho. Un pouco, un pouco. Sí que nos tomamos aquí en serio o das expulsións, pero este castigo, ¿qué significa? Primeira vez na historia da televisión. Como estades? O primeiro de todo, como levades iso de ser os primeiros expulsados, pero hai que dicilo, do concurso máis salvaxe e máis extremo da televisión de Galicia, que ten o Eu seu no meu aquel. caso levo ben. Moi contenta da experiencia de haber salido. Sí. ¿Pero qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Que fueron por vos o qué pasó? Bueno, un pouco todo. Mezclaronse aí varios factores que, por rachos por vez, pois igual non éramos o perfil ideal para gañar ese concurso. Vale, vale. Ben polas probas físicas ou porque había que comer certas cousas que o mellor non vos gustaban, non? Un pouco de todo, tamén polas probas físicas. Ajá. E a desigualdade entre compañeiros. Uns máis fortes, outro moito menos. Estamos vendo a imaxes, de novo programa de televisión de Galicia Salvaxe que se emite todos os luns, hoxe a noite. Hai unha nova edición, con un novo capítulo, con novos expulsados. E eles foron os primeiros expulsados desta edición. Aí que vos sabedes quen vai gañar ou non? Ah, igual sabedes algo. Algo sabe, Bueno, non pasa A que nada. igual sí que teña trazas de boa concursante era Lucía Casal, porque ela é unha Seguro. moza todo terreo, non? Tiras ya todo, forma física tes, forza mental tamén, eres moi determinada. Poderías apuntarte á segunda edición, non? Pues sería moi atrevido. Moito ánimo. Lucía, creo que se vas facer algo falando de Salvaxe, algo salvaxe co tractor neste plató de televisión, non? Polo menos intentalo. Polo menos intentalo. Pero vamos correr riscos ou non? No, non creo, o malo será. O trator é espectacular, está novo, Está noviño, Mira, eh? grandón. ten os puntiños nas rodas, Sí, Ainda está a estrenar o trator, ten os piquiños. Isto para quen lle guste traballar, isto é unha maravilla, Para mí non me vale para nada, pero para unha persona que lle guste traballar... E Lucía, con que aniño xa comezache a andar no trator? Eu, aos 9 aniños, máis ou menos, comecei a andar no trator. Desde pequeniña sempre me gustou moito andar no trator. Ilegal total, todo ilegal. Bueno, con acompañante, non? Con meu Daquela, pai. con supervisión do papá, claro. Exactamente, con 9, bueno, pues cando veu un trator novo para a casa, eu quería collelo, e nada, meu pai deixoumo, aprendeume un pouco, e a partir de aí empecé a facer cousas pola ganadería, así un pouquiño capala, meter un rulo de silo, esas cousas, bueno, ahora teño 21 anos, xa cambiei de trator, e agora xa, bueno... Bueno, pero que se manexa Todos os con días. tanta destreza que ela di que lle é máis doado ás veces conducir o trator que un coche común. Que te Sí. moves aí como a se nada. A verdade, bueno, o trator tamén é difícil, ten os seus puntos, pero eu, como a quen día, aprendí a conducir nun trator. Claro. Entonces, eu cando collín o coche dicíame, se sabes conducir o trator, non sabes conducir o coche ou non. Claro, cada un. Pois hoxe veremos a Lucía en acción co trator e non vai ser a única, compañeiros. Aviso para navegantes, alguén terá que superar un reto co trator de Lucía